todos e a todas. Imos a dar comenzo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de xunta de goberno deste venres e logo poñome vos a dispor por a calquer dúbida que teñades dos mesmos ou outras cuestións locais, nacionais ou internacionais. Os primeiros puntos son, como sempre, licencias, tanto para un ascensor en Quiroga Palacios, para a execución dunha vivenda unifamiliar no lugar de Zara Macedo, que é na parroquia de Bando. Tamén licencia para a construción dunha vivenda unifamiliar na rúa Fonte do Ouro e para a construción dunha vivenda unifamiliar no lugar de Aradas a Peregrina. Tamén licencia para rehabilitar e reestructurar un edificio situado na rúa Cruz de San Pedro, que ten autorización da Xunta da excepcionalidade no cumprimento das condicións de habitabilidade que pasan para inmobles protegidos. E licencia tamén para ampliar e reestructurar unha edificación tradicional na rúa da Mira, na parroquia, coido que de Amio. Aprobamos tamén un modelo de actas de comprobación para as visitas de inspección para o que ten que ver co exercicio de actividades económicas. Sabedes que dende hai unhos anos hai a posibilidade para iniciar unha actividade de facer unha declaración previa e logo ten que haber un proceso de inspección municipal sobre a declaración previa e o que se aproba hoxe é un modelo tipo de acta de comprobación para o que son esas visitas de inspección. Do 9 a 59 son todo puntos de exencións fiscais que están recollidos nas ordenanzas e tamén de exencións do IBI. No punto 60, unha solicitude dunha subvención á Xunta de Galicia para a promoción da igualdade, fundamentalmente para gastos do CIM, do Centro de Información á Muller. A solicitude de subvención é por 57.000 euros. Dase conta de varias sinaturas de convenios de colaboración, unha que a Fundación Galicia Obra Social, que pertence agora á banca, para o que ven sendo a cesión do Centro Sociocultural e Xuvenil do Ensanche. Outra para aprobar o convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e o Colexio de Abogados para o ano 2017 que figuran nos orzamentos por unha cantidad de 15.000 euros. Outra tamén para o convenio entre o Concello de Santiago e a Fundación da Universidade para o 2017 que son 9.000 euros. Tamén se dá conta da asignatura do convenio coa Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui para o programa que presentamos outro día, que foi a recepción de vacacións en paz 2017 por 5.340 euros. E logo dase conta dunha concesión dunha subvención da Diputación para todo o que ten que ver o mantemento de conservatorios, escolas de música e de danza municipais do 2017 por unha cantidade de 10.000 euros. Dentro dos asuntos que foron por vía de urxencia temos unha proposta relativa a devolución de fianzas por obras diversas. Hai tamén, o que vos informei previamente, a dación de conta da resolución do Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais que desestimaba a demanda de Arasti Barca frente aos pliegos e ao inicio da licitación dos centros socioculturais e levantaba a suspensión que había so procedemento mentre non se adoptara unha posición ao respecto. E tense que dar conta a Xunta de Goberno do contido e da posición deste tribunal, da resolución deste Tribunal Administrativo Central. Logo, apróbanse as bases da convocatoria de subvencións que serán presentadas públicamente ás asociacións veciñais en ánimo de lucro de Santiago para o desenvolvemento de programas e actividades no 2017, cumplíndose cunha demanda do tecido asociativo. Fíxose un aumento de 80.000 euros que se viñan abonando nos anos anteriores a 100.000 euros, que é a cantidade pola que se aproban as subvencións para o tecido asociativo da cidade. Hai tamén a adxudicación do servicio de operación e mantemento, que son toda a infraestructura de servidores do Concello de Santiago de Compostela a Unitronics por unha cantidade de 74.964 euros.
Hai tamén a adxudicación do Servicio de Comunicación e Xestión do que é a liña de incidencias coñecida como liña verde por unha cantidad de 5.319 euros. Hai tamén a adxudicación do Servicio de Actualización da Cartografía municipal, no termo municipal, para a xeración de ortofotografía digital de resolución, que é por unha cantidade de 75.000 euros en 2017, de 20.953 para o 2018, e, bueno, necesaria para todo o que é o coñecemento da cartografía municipal, a actualización e para o que dela se deriva. Hai tamén o inicio da licitación do Servicio de Axuda no Fogar no Concello de Santiago, co gasto de apertura ao procedimento de adxudicación. Será presentado en rolda de prensa pola concelleira Concha Fernández, pero, bueno, indicar que é unha licitación moi ambiciosa que pretende absorber toda esa posibilidade de bolsas de hora para prestar un servicio ampliado e que casi que duplica o que era o contrato que até o momento se ven prestando. Sabedes que o contrato era aproximadamente, toco de oído, de 1.800.000 euros, que a ampliación do 10% para intentar absorber o máximo número de horas que poñía a disposición a Xunta pois chegou ao preto de 2 millóns, pero esta vez o contrato sale cunha licitación de 3.959.312 euros. Con IBE incluído. E, bueno, o que agardamos, o que se agarda é que se inicie a prestación do novo servicio 1 de decembro de 2017 e por un período de 2 anos. Pero se será presentado con todas as variedades e as innovacións por Concha Fernández en rolda de prensa. Hai tamén unha resolución de contrato do que fora a primeira adxudicación das obras da Avenida Vila García. Sabedes que houbera unha adxudicación que non se pudera obrar na Avenida de Vila García con fondos da Diputación porque na tramitación non se fixera todo o que era a tramitación patrimonial por ser zona de Camiño de Santiago. Hubo que rescindir aquel proceso de procedimento de adxudicación e o que se trae hoxe a Xunta de Goberno esa resolución de contrato formal. Sabedes que dende aquel entón Patrimonio autorizou, obrigou a modificar o proxecto que foi aprobado e a Diputación, antes de iniciar a licitación, obrigou a facer unha serie de cambios nas marcas comerciais que figuraban no proxecto, nos materiais, e isto ten que ver co que foi a súa resolución hai máis de ano e medio. E logo o que vai tamén a proposta de remanentes que onde vos presentou en rolda de prensa María Rozas e que casi seguro trataremos antes de que remate o mes en pleno municipal con todas as características que recolledes hoxe, no día de hoxe nos medios de comunicación e que onde vos explicitou María tanto de amortización de débeda como de proposta de obras e de pagos de cargas do Concello, de sentencias, etcétera, etcétera, etcétera. E esos son todos os asuntos de Xunta de Goberno. Así que me poño a vosso dispor para calquer pregunta sobre estos ou sobre outros. Quero preguntarlle, estamos en poucos días de 24 e 25 de xullo, pola seguridade que ides ter, se colaboración entre a Policía Local e Nacional para estes días, se a parte da prohibición de entrada de camións na cidade, pois haberá máis medidas extraordinarias. Bueno, hai unha colaboración absoluta, sempre foi así entre a Policía Local e a CPN e estás a traballar conxuntamente, non? É un traballo fundamentalmente técnico, non é político, e as medidas iránse anunciando, pero sí que hai unha mesa de seguimento, hai medios extraordinarios por parte da CPN e, bueno, un dispositivo habitual para eventos deste tipo que se vai ben repetindo nos últimos brans, non? Nese sentido, trasladar dúas mensaxes. Unha é que hai que ter absoluta confianza no traballo dos corpos de seguridade e que hai que disfrutar das festas. Que hai que vivir tamén sen medo e con tranquilidade, porque non pode predecilo todo, pero sí que ten que ter a confianza de que os corpos están traballando
As medidas excepcionais iránse anunciando, pero forman parte dun dispositivo e sí, claro, hai un traballo permanente e sobre todo nestas fechas da Policía Local co CPN. Pero non xa podo decir máis medidas de seguridade. Porque a mí non se me informan, tampouco pregunto. Enterades vos antes. Sei que se traballa e que está o concelleiro Xanduro a ese sentido, bueno, permanentemente nas reunións tamén. Bueno, pois cando a creen, se poderei decir. Quero decir, todos os órganos que sexan de coordinación nos parecen positivos, xa traballamos en órganos que son ferramentas de capitalidade, o propio consorcio que eu presido está constituído polo goberno galego e polo goberno central, e aí traballase todo o que ten que ver o capítulo de investimentos do consorcio. O propio día 24 temos a reunión extraordinaria do consorcio e se crea unha comisión de coordinación, que foi un dos asuntos que se debatiu no consorcio, nos parece ben para intentar coordinar esforzos e planificar todo o que ten que ser a programación e os eventos do ano santo. Son datas importantes, é moi importante a colaboración institucional e comparto a valoración do presidente de que se crea para que ninguén vaya por libre. Eu entendo que se quere automarcar e me parece moi ben que nos automarquemos todos. Sempre é posible. Despois de todos os desencontros destes meses? Pero creo que, claro, teño medo a resultar sempre repetitivo, pero sabedes que a aposta é clara pola coordinación e polo respeto institucional e non ten ningún sentido nin a contraprogramación, sobre todo cando hai, como comentaba antes, ferramentas como o propio consorcio onde estamos as tres institucións e tamén temos programación compartida, non? Eu creo que está moi ben coordinarnos e aproveitar das potencialidades de cada institución para un evento que é un gran escaparate para a cidade, non? Como é o Ano Santo. Pero sí ten que ser posible, ten que ser posible. Nós somos perseverantes. Temos... Hai algún tipo de avance na convocatoria do Real Valdeorras? Non, hai a confirmación dende Casa Real de que hai predisposición para celebrarlo este ano e en conversas con Casa Real e Caixa Factura do Estado, pois non se chegou a fixar data, pero falábase deste ano sempre despois das datas de verán, non? Esa é a previsión que se está a traballar. De feito, a comisión do consorcio a xuntanza do consorcio do LUNS levase xa o borrador no que se leva traballando de investimentos e estáse traballando con ese objetivo de ter a convocatoria ao longo deste ano. Sempre se pensou na última fase do ano e de ter preparado ese documento de inversiones e de compromiso das tres administracións. Se levan dende a reunión miña co xefe do Estado, levanse celebrando xuntanzas con todos os grupos municipais e tamén con todas as administracións por parte da xerencia do consorcio e traballando nese documento definitivo sobre o borrador que se presentou no seu momento. Aunque antes non creo que a reunión se enterou alcaldes de Aves, de Santiago, Rión, todo en torno aos metropolitanos. Un clásico. Son explicados. Que valoración se fai? Vai-se facer alguna actuación conxunta con a Xunta de Galicia, de aí varios saíron a comisión? Bueno, Non había ningún concello que fez. ti ben sabes que o que é o modelo de transporte metropolitano leva sendo un cabalo de batalla de moitos dos concellos da área metropolitana, porque dende que os plans de transporte metropolitano se puxeron en marcha, pois hubo múltiples fugas e múltiples deficiencias no funcionamento dos mesmos. Non sempre imputables á administración electrónica, porque moito tiña que ver co mapa de concesións e de explotación, pero sí que provocaba moitas disfuncións no servicio que se prestaba e sobre todo no que é a área da gran capital, non? É dicir, pois a xente que vive na zona urbana de Teo, na zona de Montouto, Cacheiras, ese corredor, non? Moitas queixas tamén do corredor de Brión Bertamiráns e de outros concellos, non? Entón,
sempre se botaba culpa ao mapa concesional. Sabedes que o mapa concesional está anulado por sentencia judicial e estás a traballar nun novo plan de transporte e nos entendemos que é o momento de garantizar un funcionamento dun transporte metropolitano digno. Todos gañamos, gañan os concellos da gran capital, do cinturón e gaña Santiago, na medida en que un bo transporte metropolitano significa menos entrada de vehículos na cidade, significa menor impacto na mobilidade, e a reunión era exploratoria, a petición dos concellos, celebrouse creo que foi no Concello de Teo, e a idea é, preparar de alguma maneira unha posición conxunta diante da Xunta para o novo curso político en setembro. Sustanciarase dependendo da receptividade que teña a Xunta, supoñemos. Eu non vou adiantar nada porque aí participou Jorge e vos podría trasladar cousas máis polo miúdo, pero agardarás a setembro a ver como respira a Xunta co novo modelo. Alguna cousa máis? Presentamos logo os lumes. Sí. Moi bien. Que hora é?